Manuel Baltar visitaba esta mañá o Concello de Punxín para repasar as obras feitas nos últimos anos a través da cooperación co da Deputación de Ourense. Alguns deles que xa se están executando neste ano 2022 que teñen que ver con infraestructuras viarias, fundamentalmente a necesidade de arranxar unha vía provincial de contribuir tamén a que vías municipais do Concello pois, se vexan reparadas con axudas directas como as que temos feito a través dos orzamentos e tamén ter en conta outro tipo de proxectos un moi importante que é o termalismo a da zona do Bañiño que vamos a ir ahora ali a ver porque é un dos grandes eixos estratégicos de desenvolvemento de Punxín o aspecto termal e despois aspectos que teñen que ver con cuestións educativas como pode ser unha unha aula de, de atención temperá para os máis cativos que creo que a Deputación tamén pode contribuir, como fixo no seu momento, a que sexa aberta e que o Centro Educativo de Punxín pois, conte tamén con esas ventaxas e fundamentalmente as familias e as nenas e nenos deste Concello. Ademais de revisar os proxectos xa levados a cabo, o alcalde transmitía novas propostas ao presidente da Deputación e agora, pois, se estuve a él dando aí unha petición de, de subvencións, que esperemos que non la conceda como hasta aquí fixo, e cumpliu coa palabra del, e, e vamos a ir a mirar as obras do Boñiño, e despois vamos a ir aí ao campo da festa, a ver se podemos facer aí, pois, unha pequena obra, para que se poden ter festas aí, e, principalmente, pois, os días de festa que lle pertenecen á parroquia.